É unha caña. Se agacho, ves? Eu dúas. Pois eu tres. É unha de 1009. No, tú de estrella. Eu estrellas. Eu de 2009, tamén. Pero caña tamén. Usuario, sí. Grande. Sí, grande. Fondo hermoso. Claro. Aí. Pero microondas, non? Vale, Claudio. É as terras de estrellas. Vale. Oye, redondo. Redondas tú. No, é no muiño. Ah, es como... É tonto redondo. No. Meu.